As bases de datos bibliográficas diferencianse en canto aos contidos, lingua de consulta, interface, etc., pero comparten unhas funcionalidades e características comúns que imos ver neste vídeo tutorial, tomando como exemplo ERIC, especializada en educación. Cando consultamos unha destas bases de datos, debemos ter en conta que, aínda que a interface estea en castelán, a descrición dos documentos que recollen poden estar noutra lingua, por o xeral en inglés. Por este motivo, nas bases de datos internacionais, inda que a interface apareza en castelán, debemos escribir os termos en inglés. En xeral, dispoñen de dúas modalidades de busca: a simple ou básica, cunha única caixa na que introducir os termos, polo que se realizan procuras menos precisas, e a busca avanzada, con varias caixas, que permiten escoller os campos onde localizar os termos autor, título, resumo, e combinar estes con operadores booleanos, AND, OR, NOT. Desta forma, as consultas son máis precisas e os resultados máis pertinentes. Tamén contan cunha serie de filtros como datas, idioma, tipo de documento, etc., que podemos utilizar para acoutar as buscas antes de executalas ou posteriormente. Os resultados pódense ordenar por distintos criterios como relevancia ou data. Neles proporciónase os datos de identificación do documento, autor, título, fonte, etc., os descritores ou palabras clave, un resumo e, ás veces, ligazón ao texto completo. Se aparece unha icona de buscador per SEO, premendo nela, comprobamos se a biblioteca ofrece acceso ao texto completo do documento. Todas as buscas que realicemos nunha sesión quedan gardadas no historial de busca. Ademais, se temos creada unha conta, podemos gardar buscas de forma permanente e tamén establecer alertas para recibir por correo electrónico novos resultados que se axusten ás nosas buscas gardadas. As bases de datos especializadas como ERIC adoitan dispor dun tesauro, unha relación de termos que nos permiten identificar as palabras que existen nunha disciplina para representar un concepto e outros termos relacionados, máis xerais ou específicos. Por último, no apartado Axuda, podemos comprobar as peculiaridades da base de datos e resolver as dúbidas que xurdan durante a consulta.